Na mesa de negociación sobre o posible traslado de Ence chegou hoxe o pleno da corporación a través dunha interpelación do PSOE ao alcalde onde lle pedía que lidere esta mesa na que estarían sentados membros do Goberno Central, entre outras autoridades. Por lo tanto, agora toca a vostede, como alcalde de todos os veciños e veciñas de Pontevedra, mover ficha, levantar o teléfono, falar e convocar. E sabe que nese percorrido vai a contar con nós dentro da máxima lealtade. Nós estamos para axudarlle, señor alcalde. Por tanto, tamén que os seus cálculos electorais ou as súas estrategias de formación política non ceguen esta porta que se abre, que primen os intereses de todos os cidadáns de Pontevedra, porque todos, incluídos os que apoian a presencia de Ence, todos estarían encantados de que se fose de aí para outro emprazamento. O alcalde dixo e deixou claro que el non pode liderar nada onde o seu poder de decisión non sexa vinculante, é dicir, que non teña marxe de maniobra neste asunto. No tocante a Ence, a pelota lembrou está no tellado do Goberno Central. Isto non é ni máis ni menos que funambulismo político ou triple salto mortal con tirabuzón e doble pirueta ou algo parecido. Amigo Tino, tú sabes perfectamente que o Estado e a Xunta nunca aceptan estar dirixidos por unha autoridade de menor rango. Grazas polo mérito que me das. Sabes perfectamente que no caso de hipotético traslado, ese hipotético traslado sería fora do Concello de Pontevedra. Supoño que estaremos de acordo aquí todos. Vale. E se é fora do Concello de Pontevedra, o alcalde non tería ningunha posibilidade de actuación, absolutamente ningunha. Que pinto eu presidindo unha mesa de negociación cando non teño nada que dicir, máis que estou en contra de que Ence este na ría. O líder socialista dixo que, pese a que lle custe, é o momento de que o alcalde mova a ficha. A realidade é que a pancarta é moi cómoda, pero como alcalde hai que exixirlle ao noso alcalde, eu polo menos lle exixo ao noso alcalde un pouquiño máis que estar sempre detrás da pancarta, sobre todo cando surden opcións que poden ser moi difíciles, eu non o nego, poden ser quasi imposibles, pero non por eso debemos deixar de agotar esa posibilidade se é que existe, sobre todo cando hai unha disposición que non houbo ata agora no goberno do Estado, non? E o alcalde tivo clara a súa contestación. Se por el fose, hai moitos anos que Ence non estaría na ría de Pontevedra, pero que, pese a súa loita, a día de hoxe non pode facer nada nese asunto. Logo, hipotéticamente, se efectivamente houbera unha posibilidade mínima e remota de traslado, nós non temos nada que ver. Ou é que vou a pagar eu que construya unha fábrica noutro sitio? Son eu o conselleiro de Industria, son eu o ministro de Industria, son eu o que organiza un polígono industrial estratégico para ubicar unha celulosa, son o responsable da ordenación do territorio. De que son responsable eu? Eu único quero que se marche dai. Que se marche dai. E fixen todo o posible. Me estaba acordando que non ven a conto, pero e non fixen máis porque non puden para impedir que siga producindo aí. Agora, se Ence debe ir para outro sitio ou non, e para onde debe ir, e quen ten que financiar eso, e se hai que financialo, etc. Eso non é competencia a mí. A mí non me votes para... Interpelación remotada, coa mesma conclusión, o alcalde non liderará ningunha mesa onde non vai a ter ningún poder de decisión, así que, de momento, a actualidade de Ence segue igual.